Despois de quedar deserto na súa última edición, debido a que o xurado considerou que ningún dos traballos presentados merecía o galardón, o Concello da Pobra decidiu este ano aumentar a contía do premio, pasando 2.500 euros aos 3.000. Trátase de algunha forma de dar un maior prestixio a un certame literario, que xa de por sí é un dos de maior referencia actualmente en Galicia. Duplicámola porque considerábamos que era importante, non podemos poñernos á altura de outros premios moi importantes que hai en marcha, pero bueno, creemos que era necesario pois intentar darlle un impulso non a ese premio. Tamén colaboramos ca obra gañadora, si a temos, que esperemos que sí, con 2.000 euros na reimpresión desas obras que vai facer Galaxia e que serán repartidos entre os nenos e as nenas da Pobra do Caramiñal, que creo que tamén é moi importante. Podemos dicir, e non é exagerado, que o Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, a día de hoxe, na Pobra do Caramiñal é un dos premios de referencia na literatura infantil e juvenil do noso país. É por moitos motivos. En primeiro lugar, pois porque a parte da dotación económica, que en efecto este ano se duplicou, pois sair publicado no catálogo da Editorial Galaxia pois é moi interesante para as autoras e os autores de literatura infantil e juvenil, pero tamén o é polo comportamento do propio premio, non? Na presentación deste premio literario, que xurdiu como homenaxe ao escritor local Carlos Mosteiro, ademais de servir de promoción a novos autores en lingua galega de literatura infantil, participaron tamén o presidente de Barbantia, Manuel Cartea, e a propia viúva do escritor, Lourdes Briones. O prazo de presentación dos traballos prolongarase ata o 30 de outubro. Un mes despois, o xurado dará a coñecer o nome do gañador. En decembro celebrarase o acto de entrega do premio.